provincia de Pontevedra estamos en folga. Porque queremos ter as mesmas condicións co resto das cadeas. Porque o 90% do persoal estamos a tempo parcial. Porque nos obrigan a facer horas complementarias en lugar de aumentarnos a xornada. Porque cos horarios que temos non podemos conciliar coas nosas familias. Porque non podemos disfrutar ni de 15 días nin en xullo nin en agosto. Porque cobramos 130 euros menos que as demás cadeas. O home máis rico do mundo consinte esta situación. Traballando en equipo.